Queren poñer lentes de contacto, non queren facer a cirurxía, non queren ir ao dentista. Que son moi deixados. Moi deixados. Pero... Pois como lle dicía, son moi deixadas, pero son notarias. Nada menos que notarias. Pero bueno, de calquer xeito son o menos importante, porque o que conta é a beleza do interior, é a verdadeira beleza. Pois non se preocupe vostede, que estes profillos tampouco son moi exigentes. Verdade, fillos? A eles o que lle gusta é a beleza interior. Verdade, fillos? A beleza que leven dentro da carteira. É como se chama a cosa nova? Pois mire vostede, o ser o meu marido un fanático das aves, a ela puxolle ave larga e a ela ave linacha. Pois algo parecido pasou a mí. Me gustan aqueles bonecos que salen na televisión. E como o meu pai se chama Epifanio e a miña nai se chama Blasa, a un pusille Epi e a outro Blas. Pois mire vostede, isto vai parecer Radio Sésamo. Que cantamos a voz con as galletas. Tres paquetes de galletas están podridas. Tres. Pero mire que son as cousas. Casi todo o mundo se coñece por Zipi e Zapa. Anda, cona. Xa dicía que me recordaban a alguén. Pero sí que se parece, que... Sí? Moito gusto, Blanda. Moito gusto, Belina. Bueno. Mire vostede. Un coa voz grave e outro coa voz fina. Mas miñas nenas. Sí, ¿no? Parece como se estuvieran restirados, ¿eh? Es que ten a Marcila. Como? A voz, claro. Porque lle gustaba agarrarse moito a teta esquerda da miña muller, que a tiña bastante máis pequena que a outra, claro. A leitera algo afloxa. Bueno, mire vostede, eso foi así porque lle cadrou, porque teño as dúas tetas iguais e mire vostede que diferencia na voz. Nenas e poliñas, sí. Non sei pensé, porque non sei a quen saír unha voz, porque mire un putanero, tiña así siquiera. Pois estes jodidos é que se parecen moito a súa nai. Non se parecen nada. Pero, na voz, aquel parece fillo de Paco Rabanne e este de Gracita Morales. Pois, e falando da súa muller, como é que non veo para coñecer a tamén? Non foi. Ai, claro. Eu que tengo un traballo da casa... Non. É que morreu. Ai, vale. E iso? Pois sí. Bueno, non sería de estómago tamén como un primo meu? Non, algo máis abaixo. Ai, e iso? Pois iso que a miña muller non era moi limpa, sabe? Todos temos as nosas cousas, e ela, pois iso, pois que non era moi limpo. Mesmo se cara, era algo porco. Mesmo mirando ben, a verdade é que era porquísima a cola. E como non se lavaba en todo o ano, empezaron a dar unhas fiebres moi altas, e nadie sabía onde lle viña. Para cando se descubriu, estirou a pata. Non sabes, sinto moito, Grazas, moitas grazas. E o seu marido tampouco pode ir por aquí. Non, tampouco pode. Está a traballar, claro. Tamén está morto. Vaya por Deus. Non é porque eu sei máis como muller. Pero era unha eminencia. Ai, como non pode ser unha eminencia? Unha eminencia. Igualito que miñas fillas que aquí están supermercadas. Ai, que pena máis grande, Dios mío. Ay, tanta sabiduría desperdiciada no lixo. Ai, que pena máis grande.
científico. Ai, no, basurero.